Moi bo día, miña querida xantiña de Polo Mundo Adiante. Hoxe veño vos a enseñar unha cousa que a mellor tamén xa sabedes facer, que é abrir unha piña, pero non dun xeito normal, senón dunha maneira moi bonita e que queda super chula, super vistosa nunha mesa. Suelo facela nas Navidades, pero tamén vale, pois, non sei, para calquera tipo de festa, cumpleanos, evento ou reunión con amistades que teñades en calquera tipo de celebración ou churrascada. Hoxe imos a transformar unha piña en un lorito. Isto en isto. Eu de xeito normal e cotidiano cortaría a piña deste xeito. Aquí hasta que non teña daños, depois doulle a volta e cortolle aquí a parte de abaixo tamén hasta que lle vesa que está máis sana, porque esta a verdad que xa está moi madura. E despois vou cortando así. Esta sería a maneira, digamos, normal, a cotidiana, a de andar por casa, a de, para min, sacarlle un maior rendimento a unha piña. Pero agora vámola a poñer bonita, vámola a vestir de festa. Bueno, esta non, porque esta era para enseñarvos como limpo é unha piña de normal, pero agora vamos a cortar outra piña para a festa. Cando queiramos facer este lorito, vamos a escoller unha piña que sea bastante larga e que teña isto de aquí ben bonito, verde, que non estea, por exemplo, como esta, que xa está moi pachucha, porque queremos que isto estea verde bonito. Temos que contar polo menos estes dedos, desde aquí, desde a base do verde este, así 3 dedos, ou contar 3 escamas destas seguidas, 1, 2, 3, e cortar por aí. Isto vai a ser o rabiño do loro e esta vai a ser a cabeza do loro. Entón, o que temos é que moldear isto como se fora en redondo, para que nos quede en redondo. Cortamos aquí ao lado, ao outro lado e aquí atrás. E a partir de aquí temos que ir moldeando en redondo. Vou a facer con este cuchilliño mellor. Témonos que ir imaginando xa como vai a ser a cabeciña do loro, o corpo, e este vai a ser o rabiño. Entón, temos que ir quitando daqui algunhas destas primeiras ramas. Salen moi ben se se lle dá po lado, así, po ladiño. Daqui hasta a casi as últimas vamos a cortar, o sea, todas estas filiñas. Este vai a ser o cuello, este vai a ser como se fora a parte de arriba, os ombros, e agora vamos a quitar un cachiño daqui, vamos a quitar doblando así po lado, salelle bastante ben. En todo momento temos que ir como imaginándonos o loro, para si despois vemos que algo non nos gusta ou queremos cambiar algo, a cabeza máis redonda, máis girada para aquí, o cuello máis delgado, témolo que ir imaginando todo. Dúas destas, das que lle quitamos enteiras, da parte de aquí, vámolas a guardar para poñerlas despois aquí de alas, enganchadas con un palillo. Así que tendes que escoller as que máis vos gusten. Se llas poñedes máis pequenas, vaña quedar unhas aliñas pequenas, e se lle poñedes un pouquiño máis grande, vaña quedar unhas alas máis grandes. Iso é o voso gusto, xa como vos vayades imaginando o voso loro. Unha vez que xa temos imaginada a cabeza do loro, que non lle queden cachos dereitos de haber cortado co cuchillo. Entón, para iso vamos a ir como lijando, así co cuchillo, e vámola deixando como dereitiña, como redondiña. Temos que facer o peteiro, así que collemos un cachiño de zanahoria e quedanos irlle dando forma de peteiro de loro. De vez en cando
vámoslo probando para saber como vai de tamaño, que non vai a quedar moi narisudo, moi separado. Este, por exemplo, ainda moi grande, ainda hai que seguir limando. Despois aquí abaixo vamos a facer como unha muesca, así, e separámoslo lixeiramente para que teña unha abertura o peteiro. Cando queiramos poñelo aquí no sitio, vamos a cortar aquí tamén un cachiño para que sea un pouquiño máis plano, sin pasarnos, para que adapte ben, para que quede ben apejadiño. Para unilo, chegaría con cortarlle un cachiño a un palillo, porque senón é demasiado largo. Poñémoslo aquí ao peteiro. Cuidado de non salir polo outro lado, e despois espichámoslo aquí ao sitio onde temos preparado po pico. Ca punta dun palilliño facemos aquí como un buratiño e no outro lado outro buratiño. E podemos poñer unha semilliña de chía porque lle vai a quedar como máis original. Para facer os ollos collemos un pimentiño destes ou calquera outra idea que teñades vos que vos pareza unha boa idea, e cortamos 2 rodajiñas moi finas. E para colocar os ollos podemos usar, por exemplo, uns clavos de olor. Collemos a rodajiña esta do pimento, poñemos o clavo así atravesando e poñémoslo aquí. E agora para poñerlle as alas escollemos 2 destas folliñas, bueno, as que estean mellor. Metemos a liña, metemos ya así aí, empujamos un pouquiño e con un palilliño fijámola para que non se nos vaya dai. E con a tixeira cortámoslle o sobrante. Aí estaría. Incluso con unha ramiña destas que eran das de arriba, das que quitamos dándolle así para o lado que sale enteira con esta degradación de color de amarillo a verde, podemos poñer como se fora... Bueno, os loros isto non o teñen. Teñen no solo, creo que como se chaman? Como se chaman? As cacatúas, pode ser? Bueno, hai un tipo de bichos destes que teñen así, como isto aquí. E isto vai a quedar genial. Para iso cortamos un palillo, cachiño así pequeniño, e poñémolo colocado así onde nós queiramos, e co palilliño pois fijámolo. Así que podemos apretar o palillo hasta abaixo para que non se vexa, e así quedalle como se fora aquí o peliño que teñen algúns destes así. Si depois de pasaredes todo este traballo e algún dos invitados vos din non, é que iso non é un loro porque os loros non teñen isto aquí, iso é máis das cacatúas, a ese desinvitádelo, botádelo fora, invitádelo amablemente a marchar da casa, xa que non chega ao postre. E agora vamos a prepararlle o barril que vai a custodiar o lorito. E mellor é un cuchillo que sea ca folla delgadiña e que sea polo menos do largo, do alto da vosa piña, pois senón sería imposible. Empezamos facendo así un corte, separando como a 1 centímetro, máis ou menos, e chegando casi hasta baixo. De que a teñamos así ben separada, metemos o cuchillo así por aquí, máis ou menos, así como deixando como a 2 centímetros, e empezamos a pasar o cuchillo de un lado a outro, como doblando a piña, sin chegar a facer moito máis corte. Así, de un lado para outro. E así saliranos a piña. Así, aí está. Ahora isto cortámoslo en cachiños. Desbotamos o cañoto porque este é moi duro. E cortamos en cachiños para botar dentro da piña outra vez.
Para facer as patiñas vamos a necesitar uns palillos un pouco máis largos, tipo brochetas ou así. Bueno, primeiro acomodámoslo no barril para saber ben o ángulo que lle queremos dar e despois poñémoslles. Dar un cachiño de piña, señor loro. Só me queda dicirvos que, como está furada e cortada por abaixo, pois que vai a pincar un pouco, tendela que poñer sempre nunha bandexiña ou nunha fuente. E nada máis, espero que vos gustase, que vos animedes a facelo e xa me contaredes que tal vos sale. Por hoxe, nada máis. Coidádevos, portádevos ben e sede moi felices.